Se recibes unha mensaxe do estilo "vota polo meu fillo", ollo, porque podería ser unha estafa. Neste novo calote viral, os cibercarrachos pídenlle familiares ou amigos que voten por un suposto neno nun concurso. E como fan isto? Primeiro chega unha mensaxe inofensiva de WhatsApp dun amigo ou familiar. Cando fas clic na ligazón, abres unha páxina aparentemente profesional na que se poden ver fotos de cativos en poses de baile ou ximnasia. E, como non, o botón de votar. Cando vas e votas, o sistema pide un código de verificación de 6 díxitos que se enviará por SMS ao móvil da vítima. Aquí está a clave. Os cibercarrachos inician un proceso de rexistro da túa conta de WhatsApp no seu dispositivo e así poden enviar mensaxes por ti. Unha vez teñen o control da túa conta, repítese o proceso que viviches ti, pero agora es ti quen envía a mensaxe.